Calquera ano sería bo para que Agustín Fernández Paz participase como mantenedor literario destes premios, pero este ano, a maiores, estamos celebrando o merecido Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil que ven de gañar co único que queda é o amor. Xerais débelle moito a Agustín, polo seu traballo, polo seu talento, polos seus 25 títulos publicados, polo seu magnífico traballo nos libros de texto ao longo de toda a historia da editorial. Pero aínda máis lle debemos pola súa amizade, cariño e lealdade á causa común que é a edición na nosa lingua. Ten a palabra o escritor e amigo Agustín Fernández Paz, que lerá o texto 8 doas para San Simón. Boas tardes, amigas e amigos. Antes de comenzar, e indo emocionado polas palabras de Celia, eu quero agradecer a todas as persoas que forman o equipo de Edicións Xerais a oportunidade que me ofrecen de falar hoxe aquí. Nunca esquecerei esta prova de confianza e de amizade. Pisei por primeira vez esta illa o 14 de setembro de 2001. 3 días despois de ver na televisión como se derrubaban as torres xemelgas de New York, naquele 11 de setembro que me fixo retrotraer no tempo e lembrar a mesma data, pero de 1973, e a onda de morte que se abateu sobre o Chile de Allende tras o feroz golpe de Estado, unha marca indeleble para a miña xeración. Cheguei a San Simón, daquela illa cos edificios sen restaurar, co corazón batendo exaltado no meu peito. Viña con permiso especial para permanecer aquí durante todo o día, coa única compañía do señor Ramón e dos seus cans. Dezas antes só me separaban uns centos de metros, mais axiña me decatei de que acababa de entrar nun ámbito moi especial, nun deses lugares que gardan como un alep porciano a memoria da humanidade. Unha memoria milenaria, porque a de min chegaban os ecos dos versos do troveiro e o balbordo de voces que daban conta da intensa historia vivida neste barco de pedra ancorado no fondo da ría. As voces que eu vían buscando eran máis recentes. Eran as do sufrimento, as da angustia ante os paseos nocturnos, as do terror. O edificio situado fronte á capela, que agora parece como do trinque, estaba daquela devorado polo abandono, cos ocos das ventás escuros e silenciosos como cuncas de cabeira, unha lembranza aceda de canto ali dentro sucedera. As voces parecían falarme con ansiosa intensidade, porque daquela eu andaba marcado na escrita dunha novela que era como un corpo aberto por esas voces. Unha novela que acabaría por se chamar Noite de Voraces Sombras, un título tirado do máis conmovedor poema de José Ángel Valente, e que ten como centro o mínimo cemiterio de Santo Antonio, salvado milagrosamente dunha restauración que borrou todas as pegadas do horror que se viviu aquí. Para explicar por que andaba obsesionado coa escrita daquela novela, debo viaxar ao meu pasado, retroceder ata a miña infancia e adolescencia. Pertenzo a unha xeración que medrou aceptando como natural a diglosia granítica que se instalaba moito antes na sociedade galega e que se acentuara na ditadura. O galego enchoupaba a nosa concepción do mundo, pero semellaba ser algo que, como os castiñeiros ou os carballos, formaba parte da paisaxe natural. Os libros, os xornais, o cine, a radio, todas as fiestras que nos permitían ollar máis ao lado do horizonte ofrecíanos unha realidade monolítica en castelán. Afeitos a escoitar e estudiar a historia oficial, semellaba que vivíamos nun país desprovisto de raíces culturais. Non tiñamos conciencia de posuirmos un pasado. Hai unha imaxe cruel deste baleiro, que tamén recoño na miña novela de San Simón. En 1967 morreu en Villalba nun accidente absurdo Lois Peñanovo, curmán da miña avoa. Morreu unha das figuras importantes da Galicia das Irmandades, e o seu pasamento non provocou ninguna reacción especial entre a mocidade da vida, que non sabíamos nada nin da súa obra nin da súa dimensión histórica, pois formaba parte de todo o que nos fora negado. Por aqueles anos vin a película Tempo de amar, tempo de morrer, de Douglas Sirk. Teño na memoria as imaxes dunha batalla feroz,
que remataba coa terra sementada de cadáveres. Despois viño o inverno, e a neve sepultaba tanto sangue e tanta dor, deixando unha paisaxe dun branco purísimo. Unha paisaxe dunha beleza enganosa, porque ao chegar a primavera e con ela o desexeo, os cadáveres volvían quedar ao descoberto entre a lama, revelando todo o horror que a neve sepultara. Tamén para a miña xeración chegou paseniño o tempo do desexeo, e así fomos sabendo de feitos que nos mostraban que había outra Galicia, unha Galicia máis real e máis viva, loitando ao longo dos séculos por acadar o seu lugar na historia. Eran o fío da Ariadna que me foi levando, como a tal, o exemplar de sempre en Galiza, como as mans amigas me fixeron chegar de xeito do destino. O coñecemento das revoltas agrarias, coas fotos que testemunhaban que tamén os labregos tiñan tras de sí unha tradición reivindicativa. A fascinante xeración Nós e a loita polo estatuto, a guerrilla antifranquista e a cultura do exilio, e a San Simón, o foxo máis fondo, por tamén saber que esta illa fora un campo de concentración nos anos de chumbo, e que o sufrimento enchoupara ata o máis escondido dos seus recantos. Gardo unha experiencia luminosa na memoria da infancia. Un día de 1956, meu pai chegou a casa con 2 libros escritos en galego, A luz do candil e Merlín e familia. Prestaba o señor Crende, un seu amigo encarregador que había en Viralda, relacionado cos restos do que fora o Partido Galeguista. Cando meu pai, aquel músico carpinteiro que tanto amaba os libros, nos leu en voz alta algúns anacos, o meu abarallo foi inmenso. A lingua que falábamos na casa e na rúa tamén podía estar escrita nos libros. Aqueles primeiros títulos galegos da posguerra, creados sabendo que a eles tamén se les podían aplicar as palabras de Rosalía no inicio de Follas Novas, eran un paradigma da vontade de resistencia e da ilusión de futuro que animaba a aquelas persoas que, contra toda a lógica social e económica, teimaban por escribir os seus sonhos na lingua do país. Ademais desa vontade de resistencia, tamén tiña que haber un cunqueiro de foro, como calquera persoa con ambición narradora, ese desexo de deixar constancia da súa visión do mundo e da vida, esa arela de se incorporar á mesca rede de voces e memorias que percorre o planeta inteiro, pois a fame de historias é unha característica universal inscrita no ADN da humanidade. Alguns anos despois, en 1963, Álvaro Cunqueiro escribiu un breve ensaio, Imaginación e Creación, ao que pertencen estas palabras. O propio do escritor é contar claro, seguido e ben, contar a realidade humana que ele, pola súa parte, ten a obriga de alimentar con novas olladas. E sabe que estea claro nesta dieta é que o home precisa, en primeiro lugar, como quen bebe auga, beber soños. Beber soños como quen bebe auga. Pódese facer unha definición mellor da necesidade da lectura. E que curioso, as lúcidas palabras de Cunqueiro volvemos a topar hai pouco en boca do estadounidense Paul Auster, ao recibir o premio Príncipe de Asturias. Necesitamos historias case tanto como o comer. E sexa cal sexa a forma que se presente na página impresa ou na pantalla de televisión, resultaría imposible imaginar a vida sin elas. Como comer, como beber auga, verei a mellor loanza da lectura. Todas as persoas necesitamos de historias, de sonhos, de palabras, para entender o mundo e para entendernos, para vivir outras vidas e para volar todo o que a existencia nos dá. Pois os libros conteñen os sonhos, as paixóns, os medos, as risas. Neles están a imaginación, os sentimentos e experiencias das persoas, das que viven agora en calquera lugar do mundo e das que desapareceron hai moitos anos. As historias, os libros, eles o fío verdadeiro que nos une a todas as persoas do planeta. Por iso é unha festa de unirnos hoxe aquí. Unha festa para celebrar a nosa serie de historias e para dar a coñecer os novos libros que se virán sumar ás vistosas augas da literatura de noso e xa que non ás da literatura universal.